Bos días, boas tardes a todos e a todas. Imos dar comezo a esta sesión extraordinaria urxente do Pleno da Corporación do mércores 7 de febreiro de 2024. O primeiro punto do orden do día é ratificar a urxencia deste Pleno, que vai motivada, fundamentalmente, como poden comprobar na orden do día, pola aprobación do post-2024, tanto que ten que ver con obras como con servizos sociais. Por tanto, votos a favor da urxencia, queda aprobado por unanimidade. Antes de pasar ao seguinte punto, aclaro, como facía antes de comenzar o pleno, a non inclusión na orde do día dun dos puntos abordados en comisión, dado que na propia comisión non se dou a maioría absoluta necesario para que a proposta prosperara en base a unhas solicitudes de informes. Por tanto, eses informes foron solicitados, cando se dispoña deles, poñerase a disposición dos grupos, e será entón cando se volva a propoñer a aprobación do punto ou se volva a traer ao pleno para buscar a súa aprobación con esa maioría absoluta necesaria. O segundo punto da orde do día é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Consellos post-2024. Doulle a palabra ao conselleiro de Obras e Servizos. Gracias, alcalde. En primeiro lugar, gustaríame agradecerlle aos grupos municipais a súa colaboración, a súa capacidade de diálogo para poder traer aquí este POS cas súas achegas e con todo. Tamén me gustaría agradecerlle á corporación anterior os proxectos que tiña feito, que nós tamén aproveitamos para incluir agora neste POS. Así nada, vou empezar a explicar un pouco as obras que van incluídas aquí. A primeira obra é a ampliación de redes de abastecemento e saneamento con depuración no lugar de Villanustre a Sados. Na actualidade, neste sitio, as edificacións asentadas non dispoñen de ningún destes servicios, nin de abastecemento, nin de saneamento. A día de hoxe, a zona afecta a un lugar que acolle 12 vivendas en uso, cunha potencial de asistir 6 vivendas máis en pouco tempo. Ademais, no núcleo dispoñemos de varias parcelas con capacidade para albergar un maior número de vivendas. Este lugar presenta un terreo con características adecuadas para evacuar por gravidade hasta o río, pero queda por debaixo das redes municipais actuais para poder conectarse a elas. As redes de saneamento e abastecemento proxectadas teñen por finalidade dar servicio á totalidade das vivendas existentes no núcleo. E no caso da rede de saneamento finalizará nunha estación de depuración asentada nas proximidades do lugar, xa que o terreo ten as características óptimas para evacuar por gravidade. A rede de abastecemento conectarase á rede municipal existente para dar servicio a unha rede de auga potable, xa que actualmente as vivendas do núcleo quedan sen conexión á tubería principal que discorre polas marxes da nomeada estrada provincial. Esta sería a primeira obra. A seguinte obra sería a conexión de rede de abastecemento e auga entre Corques e Outeiro, en Taragoña. A finalidade do presente proxecto é definir e valorar de forma concreta as actuacións a realizar e dotada das conexións de rede de abastecemento entre os puntos das redes existentes no lugar de Corques e Outeiro, parroquia de Taragoña. Esta conexión será realizada na marxe dereita da carretera Padrón Ribeira, que por onde existen xa redes previas. A disposición de gabias para esta instalación das mangueiras será sempre fora da zona de rodadura, pero intentando pasar a 50 centímetros da liña exterior por debaixo da beira-vía. Esta nova rede dará servicio directo a vivendas que teñen fronte á estrada, pero sobre todo será a conexión de tramos existentes en conexión. Na zona do lugar do Outeiro, que se localiza ao norte da estrada AC305, dispóñense unhas vivendas en conexión á rede municipal. Neste tramo queda unha mangueira ao norte que non chegou a este núcleo, o cal presenta tamén un diámetro existente. A partir da disposición da nova rede de conexión pola estrada autonómica, poderá conectar o ramal e dar servicio ás vivendas existentes. Esta obra tamén dará presión de auga ao abastecemento existente no Araño, que ahora mesmo carece de presión.
E despois hai outra obra que ven dividida en dúas fases, que é a iluminación do paseo marítimo de Sete Fogas. Son as dúas fases iguales, son de Sete Fogas á Torre. Unha sería unha fase na que agora mesmo comprende 8 luminarias e incrementaríase con unhas 15 novas luminarias. Esta renovación de luminarias da instalación do alumeado público exterior constaría na sustitución de luminarias existentes do paseo marítimo, equipadas con lámparas de descarga, por outras de maior eficiencia enerxética e reducción de contaminación lumínica, e a protección dos ceos nocturnos que empregan a tecnoloxía LED como fontes de luz. Unha instalación dunha liña soterrada en canalización entubada baixo beirarrúas, instalación dunha liña soterrada actualmente a primeira fase ten 8 luminarias de luz indirecta e sustituiríanse por 15 luminarias de xeito interdistancial de 20 metros, para o cal será preciso facer unhas novas bases de formigón para soportalas ubicadas ao pé da canalización existente e tamén unhas arquetas sobre a canalización proxectada para permitir facer a conexión eléctrica aos novos puntos de luz. Prevese a realización dunha liña soterrada de canalización entubada con 4 cables unipolares de 10 mm de sección, que unirá as arquetas proxectadas de pé das columnas instaladas e alimentarán a cada luminaria sustituída dende a rede de baixa tensión existente. As luminarias serán de clase eléctrica 2. Despois hai a outra fase que é que viría sendo dende xa non me acordo como chama o xardín, si, desde iba a dicir a Santa Compaña, desde a Santa Compaña hasta o Ponte da Torre, que actualmente nesa zona hai 11 luminarias con luz indirecta por medio dun proxector equipados tamén con lámparas de vapor de sodio enfocado cara á parte superior e que apunta cara á superficie metálica curva que traballa como reflector e 4 proxectores que un rendemento lumínico moi baixo e que presenta unha elevada contaminación lumínica, posto que o fluxo que emiten ao hemisferio superior é moi elevado. A situación proposta neste proxecto contempla a desmontaxe das luminarias actuais e substituílas por luminarias ambientais equipadas con tecnoloxía LED, mantendo as súas columnas actuais. Para cumprir a normativa vixente de alumeado público é necesario instalar outras novas luminarias ambientais equipadas con tecnoloxía LED con novas columnas metálicas de aceiro galvanizado en quente cunha cor a elixir polo promotor da obra. Prevese a instalación de 9 luminarias para a cal é preciso facer unhas novas bases de formigón e para soportar unhas novas columnas proxectadas e tamén unha arqueta sobre a canalización proxectada que permita facer a conexión eléctrica de novos puntos de luz. Deste xeito, a interdistancia media será tamén de 20 metros entre as 9 luminarias e as 15 luminarias sustituídas. E tamén se cambiará a línea por unha línea de 10 mm de sección. Despois tamén quedan para gasto corrente deste pós quedarán uns 84.063,22 euros que, como ven sendo habitual, destínase ao servicio de alumeado público e mantemento de accesos a núcleos de población. Sea todo, facendo un resumen, quedaría de seguinte maneira este pós. Quedaría a conexión á rede de abastecemento auga entre Corcas e Outeiro pola AC 305, un total de 90.713,70. A iluminación do paseo marítimo, fase 2, 40.000 euros. Alumeado público do paseo marítimo, Sete Fogas a Torre, fase 3, 39.999,99. O que isto fai un total de 170.713,69 euros. 170.000, perdón. E despois quedaría a ampliación de redes de abastecemento e saneamento con depuración no lugar de Villanustre, que serían 197.582 euros. E por último, o que sería destinado a gasto corrente, que serían 84.063,22 euros.
un total de 452.358,91 euros. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Pasamos ás intervencións dos grupos. Ten a palabra o voceiro do BNG. Vos dan a todas e a todos, e máis os que non están, os veciños que non están desde a casa contemplando este pleno. Xa que estamos de agradecementos, agradecer ao grupo do goberno que recupere estes 4 proxectos do BNG, proxectos feitos polo BNG, e que afirma o proxecto que tiña o grupo do goberno anterior de afondar no saneamento integral de todo o municipio. Saneamento de Villanustre, saneamento no que apostamos por ele no primeiro momento, saneamento de abastecemento, tramo Corques Outeiro era un tramo que xa trouxemos porque era importante, porque, como ben dixo o señor concelleiro de Obras, é un tramo que sirve tamén, aparte de levar agua a Outeiro, sirve para reforzar a potencia da agua no Oraño, daría agua tamén a marxen dereita da Casilla, en que a potencia que ten a agua neste momento empousada dun kilo chegalle, pero non é suficiente, entonces reforzaría. Os dous tramos que se acometen tamén do paseo marítimo tamén xa estaban contemplados por proxectos do BNG. Hai un tramo que ainda descoñecemos, esperemos que algún día nos diga porque a Xunta o denegou, o primeiro tramo. Entonces o BNG só pode votar a favor porque son 4 proxectos que o BNG tiña xa proxectados. Entonces alegrámonos tamén de que cambiaran a visión de algún grupo referente ao que pensaban antes e só apoiar os 4 proxectos. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias a todos que presentes e aos que están online. Desde o Grupo Popular, pues, bueno, queremos facer hincapié en que apoiaremos este plan. Si é certo que tuvestes a delicadeza de consultarnos previamente, pues, bueno, algunha serie de actuacións. Tamén é certo que non contemplastedes parte das nosas suxerencias que estaban aí para mellorar certos proxectos. Votamos así en falta que non houbera máis gama de proxectos previos. Todos os que saliron a colación son proxectos de etapas anteriores. Vexo que non fixeches os deberes e non tendes proxectos novos que plantexar. Estes proxectos son de épocas pasadas. Eu penso que hai outras prioridades que tamén se podrían abordar con estas partidas, que darán, espero que en próximas convocatorias se nos teña máis en conta que poidamos colaborar en sacar cousiñas máis para adiante. Quixera facer un inciso, un comentario. Cando se presentan proxectos, sei que se estudiaron, pero vexo aquí, por exemplo, nos de iluminación, vexo unhas incongruencias que despois a hora de sacar a licitación poden dar problemas. No da fase 2 contémplase que na situación actual, que hai 8 luminarias, propónse unha proposta de sustitución de 15 luminarias, pero depois vexo que no dossier que se axunta faixe unha simulación dun aforro enerxético que é un pouco falso, bastante falso, propoñendo unha situación actual de 25, facendo unha comparativa como se houbera 25 luminarias postas actualmente cando é falso. Na partida de medicións, que isto é máis grave, propónse o cambio de 15 luminarias e en medicións aparecen 19 luminarias. Entón, hai un diferencial. Son 15 luminarias para o paseo e 4 que tamén aparecen en medicións que son para o xardín da Santa Compaña. Esas hai nas que ter en conta. Mais INRI, na fase 3, máis do mesmo. A situación actual das luminarias de baixa eficiencia que actualmente están instaladas, pois son 11 luminarias e 4 proyectores.
na zona do parking dali do Pazo. Fan un total de 15. Vale. E a proposta que se leva no proxecto que se xunta son 9 luminarias novas máis 15 sustituídas, que fan un total de 24. E despois vemos que na partida de medicións só aparecen reflexadas 15 luminarias de 40 vatios e despois dos proxectores LED de 200 vatios e dos proxectores LED de 150, que fan un total de 19. O sea, aí, entre a proposta de 24 luminarias a cambiar, a partida de medicións e a valoración que se obtén no proxecto, hai un diferencial de 19 frente a 24. O sea, este presuposto que se xunta aí é erróneo. Entonces, bueno, pidevos que o revisedes, intentar ser máis rigurosos para a próxima vez, e nada, apoiaremos estas iniciativas. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, alcalde. Boas noites a todos e a todas. Nós vamos a votar a favor, pero necesitamos unha planificación e unha prioridade nas obras. Vemos que son as obras, como ben dicía o voceiro do PP, que son do anterior goberno, e vemos que cando Rianxo decideu facer un cambio era para algo. Necesitamos novas propostas, novas iniciativas, é unha prioridade, sobre todo, nas obras necesarias a día de hoxe. Está claro que todas as obras que se presenten están ben, todo o que mellore o benestar dos veciños ou das veciñas están ben, pero pensamos que podemos traballar de outra forma diferente e necesitamos traballar desa forma diferente para moitas cousas, para mellorar o benestar de todos, sin máis. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira de Rianxo en Común. Grazas, alcalde, e boas tardes a todos e a todas. Este grupo municipal remítese ás palabras do concelleiro de Obras e Servicios Básicos, polo tanto, votaremos a favor da proposta. Moi ben, moitas grazas. Antes de pasar a votacións, tamén eu quería destacar, sobre todo, non tanto a necesidade dos proxectos ou demais das que xa falou o conselleiro, senón esa vontade dos grupos a falar, a dialogar, a compartir propostas, incluso a buscar un consenso o máis amplio posible. Dase a circunstancia, efectivamente, por ser o primeiro ano de legislatura, mas non só por eso, senón por outra serie de cuestións nas que boa parte dos proxectos xa viñamos falando deles ou incluso xa estaban moi traballados ou avanzados. De feito, foi xa un compromiso do equipo de goberno cando trouxemos a proposta de destinar todo o pos adicional a afrontar gasto corrente. Xa foi un compromiso daquela que os proxectos que daquela estaban previstos, entre eles este relativo a Villanustre, se plantearían para o pos ordinario por non perdelo. Finalmente era un proxecto xa redactado, xa preparado, con todos os permisos ou casi todos os permisos tramitados. Como se comentaba, efectivamente, a ninguén se lle escapa que todos podemos incluso estar de acordo na súa necesidade. Hai outros que tamén estaban previstos, como comentaba o voceiro do BNG, incluso algúns se solicitaron ou se pediron subvencións no pasado para desenvolvelos, polos motivos que fora non se chegaron non se chegou a conceder esas subvencións, por tanto non se materializaron, pero é un traballo feito que estaba aí e que tamén quixemos recuperar. Pero, en definitiva, os proxectos que saen adiante son proxectos necesarios. Alégrame, ademais, que saian con unanimidade e quero, ademais, destacar esa vontade dos grupos a dialogar, a propoñer e a falar das distintas propostas. Pasamos á votación do punto. Votos a favor da proposta. Queda aprobado por unanimidade. O seguinte punto é aprobar o POS adicional 1/2024 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Antes de pasar á explicación do mesmo,
dado que este sí que non foi abordado na comisión, despois a conselleira explicará os motivos, debemos ratificar a urxencia do mismo. Votos a favor da urxencia, por unanimidade, doi a palabra á conselleira de Política Social para a explicación do punto. Grazas, alcalde. Antes de nada, quero manifestar o meu desagrado por non ter levado á Comisión Informativa esta proposta para a solicitude do postadicional 1-2024 para gastos sociais extraordinarios. Por un problema técnico na tramitación, non conseguimos levar en tempo e forma esta proposta á Comisión de Benestar Social, Igualdade, Maiores e Xuventudes para o seu debate. Polo tanto, vou dar paso a explicar esta proposta para a súa aprobación. O Pleno da Diputación Provincial da Coruña, na sesión ordinaria do 24 de novembro do 2023, acordou unha achega extraordinaria por un importe de 7 millóns de euros para o financiamento do postadicional 1-2024 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2024, dos cales Rianxo se beneficiará dun total de 72.793,40 euros. Tras a análise da situación dos servicios sociais municipais, tendo en conta sempre os informes do equipo técnico que conforma este departamento, este equipo de goberno propón nesta sesión plenaria facer o reparto desta cuantía do seguinte xeito. Para empezar, a ampliación da partida municipal destinada a axudas de emerxencia social. O crédito asignado nos últimos orzamentos aprobados para as axudas de emerxencia social ascende a un total de 10.000 euros. Dado o incremento do número de persoas ou familias con recursos económicos limitados que precisan de axudas económicas que dean unha resposta rápida e inmediata ante situacións de carencia urxente, consideramos necesario destinar un importe de 5.000 euros máis para asegurar poder darlle cobertura ás necesidades básicas daquelas persoas que se considere necesario desde os servicios municipais. Falamos de acceso a unha vivenda digna e gastos para o seu mantemento, alimentación, educación, gastos médicos e farmacéuticos, transporte. Todas estas axudas tramitaránse en base á ordenanza municipal, debendo sempre presentar unha memoria xustificativa. Por outra parte, vemos a necesidade da ampliación do servicio de axuda no fogar, así como no servicio de xantar na casa. Con respecto ao servicio de axuda no fogar en modalidade de dependencia, o Concello de Rianxo ten asignadas actualmente 4.654 horas mensuais para a prestación deste servizo, o que supón un total de 55.848 horas anuais. A previsión do custo para o exercicio do 2024 é, para os días laborais, de 16,86 euros hora e os domingos e festivos de 19,33 euros a hora. A previsión para este exercicio do 2024 é que a totalidade das horas sexan prestadas por unha empresa, das cales 49.248 horas serán en días laborais, mentres que 6.600 horas serán prestadas en domingos e festivos. A previsión do custo total deste servicio suma uns 957.899,28 euros. Deste pos adicional destinaremos algo máis de 12.000 euros para asumir este gasto. Por outra parte, desde o ano 2009 préstase o servicio Xantar na Casa a través dun convenio de colaboración entre o Concello de Rianxo e o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. Este programa é unha prestación complementaria do Servicio de Axuda no Fogar que consiste na entrega semanal de comidas no domicilio das persoas usuarias durante todo o ano, favorecendo así que aquelas persoas con déficits de autonomía se poidan manter con maiores garantías no seu propio domicilio e entorno, evitando a institucionalización, a exclusión e o deterioro da súa calidade de vida. No financiamento do programa de Xantar na Casa participa o Consorcio cunha achega do 46,66%, o Concello de Rianxo cunha aportación do 26,67% e a persoa beneficiaria do servicio cunha achega do restante 26,67% do custo total do servicio prestado. Neste caso, o Concello participa no custo do programa cunha contía de 1,76 euros menú día usuario, o que ascende a un total
de 12.848 euros anuais para as 20 prazas asignadas. En setembro do 2023 solicitamos novas prazas dada a lista da garda existente. Coa entrada do novo ano, recibimos a nova da aprobación por parte do Consorcio dunha relación dun máximo de 25 persoas beneficiarias deste programa, o que lle supón ao Concello a ampliación desas 5 prazas unha aportación de 3.220,80 euros máis. Tendo en conta a actual situación orzamentaria do Departamento de Servicios Sociais, consideramos necesarios asumir este custo extra con fondos deste POS adicional. Por outra parte, dentro da cláusula de reforzo dos servicios e axudas económicas para o respiro familiar e medidas de conciliación a unidades de convivencia que carezan de medios económicos suficientes para asegurar a cobertura desas necesidades, vemos a necesidade dun servicio de apoio ás familias para o coidado de crianzas e persoas dependentes a través dun servicio que facilite a conciliación da vida persoal, familiar e profesional, polo que consideramos que debemos investir alrededor duns 20.000 euros do POS adicional desde 2024, dado que nos orzamentos prorrogados do 2021 sobre os que nos estamos guiando non contemplan partida consignada para este propósito. Entre as medidas sociais de carácter extraordinario que os servicios sociais das entidades locais consideren imprescindibles e urxentes para atender ás persoas especialmente vulnerables, destacamos, por unha parte, destinar uns 21.000 euros para levar a cabo un servicio de apoio social e comunitario para a atención psicosocial de persoas con sufrimento psíquico e ou en situación de vulnerabilidade nun momento determinado da súa vida. Este servizo deseñarase especificamente para cada situación e para cada persoa en concreto, desenvolvéndose sempre no seu entorno máis próximo, centrándose no acompañamento da persoa usuaria, dando resposta ás necesidades que presente, no apoio en xestións administrativas, no apoio da realización de actividades cotiás, no soporte e na atención na xestión emocional, na promoción da saúde e do autocuidado, entre outras atencións. A intervención terá principalmente formato individual, dedicando tempo e espazo ás necesidades concretas das persoas usuarias e ou das súas familias. Favorecerase tamén, na medida do posible, a intervención grupal, especialmente na creación de espazos de diálogo familiares e entre iguais. Tanto a sobrecarga administrativa do persoal dos servicios sociais comunitarios do noso Concello, a que impide atender ás diferentes problemáticas que presentan as persoas ou familias en situación de vulnerabilidade ou exclusión social, como os escasos ou nulos recursos que os servicios sociais prestan das diferentes administracións públicas para estes colectivos, vemos necesario que desde este Concello se busquen alternativas para atender ás necesidades destas persoas. Por outra parte, facemos referencia ao Cibersat. Coa convocatoria do POS adicional do 2023, contratamos a licencia de uso da aplicación informática Cibersat. A implantación desta ferramenta permite realizar a xestión, seguimento e avaliación do servicio de axuda no fogar, automatizando e optimizando os procesos do mesmo, como son a xestión de incidencias, a elaboración dos proxectos de intervención, o copagamento das persoas usuarias, entre outros moitos. Para darlle continuidade a esta ferramenta informática que permite acadar unha maior eficiencia na prestación do SAF, destinaremos un importe total de 3.339,60 euros para abonar as cotas mensuais do exercicio 2024 polo uso da aplicación Cibersat Web. Para finalizar, en canto á adquisición de equipamento técnico asistencial para a cesión do uso ás persoas cunha ausencia ou déficit grave de recursos económicos que necesiten de material asistencial para a súa vida diaria, tendo en conta a sobrecarga física tanto das persoas coidadoras non profesionais como das propias auxiliares que prestan o servicio de axuda no fogar, debido á carencia de dispositivos de apoio nos domicilios da meirande parte das persoas usuarias deste servicio, propoñemos un importe de 8.000 euros para a adquisición de diferentes axudas técnicas, neste caso, varias camas articuladas, grúas eléctricas de transferencia, cadeiras de baño, para facilitarlle en réxime de alugueiro a aquelas persoas con limitacións funcionais graves e con necesidade de axuda doutras persoas para realizar as súas actividades básicas de vida diaria,
previndo así problemas de saúde ás persoas dependentes, así como o risco de lesións físicas das persoas coidadoras. Este é o reparto total do POS adicional 1-2024 para o financiamento do gasto social extraordinario que propoñemos desde o Departamento dos Servicios Sociais Comunitarios do Concello de Rianxo. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do BNG. Nos entendemos e comprendemos como grupo que haxa retrasos, que non se leve a comisión, que veña por urgencia, entendémolo e comprendémolo, sabemos como é o funcionamento. E non nos opoñemos tampouco a nin imos armar un mariabundo por eso. En canto ao POS adicional, imos votar a favor porque creemos que todo o que sea para mellorar a vida e servicios a rianxeiras e rianxeiros para nós é positivo. Pero tamén gustaría preguntar por o tema SAF. O SAF sabemos que desde o Concello estáse complementando o pago por o servicio. A Xunta poñía, falo de memoria, penso que eran 9 euros por hora, e o Concello contrarrestaba hasta 15 euros. No goberno anterior tiña xa feito un traballo, o había mandado para municipalizar o servicio. Queríamos saber como está ese traballo. Eso é un custo engadido ao Concello que costa moito traballo xustificar, e pensamos que o que dixen, debemos darlle o mellor servicio para as nosas veciñas e veciños. Entonces, nós imos votar a favor. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Nos nesta partida do POS adicional vamos a votar a favor. Vemos axeitadas o reparto, baixo o informe técnico do Departamento de Servicios Sociais, vamos a apoialo. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Hola, boa tarde a todos e todas, tamén a xente que nos vede das casas. Nos vámonos a sumar tamén, vamos a votar a favor deste POS. Lamentamos que non fora a comisión, pois, sempre sería bo habelo debatido, haber feito máis propostas. Entendemos, súmome tamén ao que dixo Tito, entendemos que pode haber atrancos e demais, pero, para nós esta parte do social é moi importante como grupo municipal e gustaríanos haber podido debatir e discutir no bo sentido da palabra algúns puntos que se tratan aquí. Entendemos que todo o que sea a mellora dos veciños e veciñas de Rianxo vai a ser positivo. Sí que tamén nos subamos ao tema do SAF, que sí que se falou non solamente nos anteriores plenos, sino tamén durante a campaña nas eleccións, de municipalizar este servicio, e nos gustaría tamén haber podido ter a comisión para debatir este tema. En conclusión, vamos a votar a favor. Moi ben, moitas grazas. Neste caso, a opinión tamén do grupo xa foi trasladada na voz da conselleira e, por tanto, antes de pasar ao turno de votacións a respecto deste último que planteaba tanto a voceira do Partido Socialista como do BNG, é ese traballo de recuperar ou plantear a xestión directa do servicio é unha cuestión que este grupo sempre defendeu e sempre quere explorar. Neste momento, esa situación súmase a situación que ten este servicio súmase a de outros que tamén están nunha situación precaria, como pode ser o abastecemento e saneamento de auga, como pode ser a recollida de lixo, como pode ser mantemento de instalacións luminarias, etc. Unha lista
larga de servicios municipais que están en fase de estudio, en fase de traballo para poder ou ben licitar ou nos casos nos que sea posible asumir a xestión directa, que sempre é a fórmula de xestión que defendemos. Neste caso, ademais, hai unha cuestión a ter en conta a maiores, que é a falta de persoal, neste momento, a falta de persoal municipal adscrito ao servicio. No pasado, houve traballadores dependentes directamente do Consello que prestaban, que formaban parte do servicio de axuda no fogar. A día de hoxe xa non queda ninguna por distintos motivos, xubilacións, baixas, pases a segunda actividade, etc. Xa non hai, pero son prazas previstas nunha futura RPT que tamén en determinado momento esta corporación terá que abordar. Por tanto, case unha cousa vai ligada á outra. Asumir a xestión directa é unha cuestión a valorar, para poder facelo debemos tamén de dotarnos do persoal necesario para facelo, non só persoal para dar o servicio, para atender ás persoas usuarias nos seus fogares, senón incluso tamén para a xestión do mismo dende os servizos sociais. Falaba a conselleira en determinados momentos da súa intervención das dificultades do departamento para asumir toda a carga do traballo que ten. A xestión do SAF é unha das tareas que máis ocupa, e hai outras, ademais, van xurdindo cousas, ademais en momentos moi delicados como o actual, bonos de un ou outro tipo, propostas de aquí ou de lá, que acaban tamén comprometendo a xestión do departamento ou sobrecargando ao departamento con determinadas tarefas. En todo caso, é unha cuestión que abordamos, é unha cuestión, refírome á xestión directa do servicio, que, se non recordo mal, non só foi debatida na corporación anterior, sino que incluso houve un posicionamento unánime en explorar esa vía, o cual é importante, e hai que atender ese posicionamento, máis se cabe cando menos este grupo de goberno está convencido de ir en esa dirección. Pasamos, se lles parece, a votar. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade. O cuarto punto da orden do día é a adhesión do Concello de Rianxo á FEMP, e o quinto punto da orden do día é a adhesión á central de contratación da FEMP. Como fixemos xa en comisión, e a proposta do conselleiro, farase unha única exposición sobre os dous puntos, dado que un sin o outro non ten sentido, e despois si procedemos a votalos de maneira separada. Ten a palabra o conselleiro. Perdón? Recordo, como apunta o conselleiro, que se require maioría absoluta para sacar adiante esa adhesión. Ten a palabra o conselleiro de Obras e Servizos. Moitas gracias, señor alcalde. A Federación de Municipios e Provincias, a Federación Española de Municipios e Provincias, é unha asociación de entidades locais constituída cos seguintes fins fundacionais: o fomento á defensa da autonomía das entidades locais, representación e defensa dos intereses xerais das entidades locais ante outras administracións públicas, o desenvolvemento do principio de solidaridade, a xestión de programas de goberno destinado ao ámbito local e a prestación de toda clase de servicios ás entidades locais. Ademais, a adhesión á FEMP permitirános acceder á súa central de contratación. Unha vez adheridos á FEMP e á súa central de contratación, teríamos a opción de contratar varios servicios mediante os acordos marcos acordados pola dita central, como poden ser o suministro de gas, pólizas de seguro, suministros de EPIs, etc. Pero, sobre todo, teríamos acceso ao acordo marco para o suministro eléctrico, co cal teríamos varias vantaxes e beneficios. Principalmente, dispoñer dunha oferta de precios acorde ao mercado, que se poderá actualizar cada ano. Desta forma, coñecerase o precio que se aplicará, polo cal poderase realizar unha previsión de custos. Ao non ter que facer unha licitación, redúcense moitos trámites e os tempos para a xestión de contratación, sen correr o risco de que dita licitación quede deserta
e ter que valorar por separado as características das distintas ofertas. A flexibilidade para o abono das facturas. Evitaránse renovacións tácticas, que polo xeral levan un encarecemento do servicio. Dispoñer da totalidade das facturas emitidas pola mesma comercializadora, co que se simplifica a xestión das mesmas. Nomearános un xestor co cal o Concello poderá tratar directamente todas as cuestións que se poidan plantear en relación coa facturación. E dispoñer dun acceso á plataforma onde poder descargar facturas e acceder a datos de facturación, que permitirá un mellor control da facturación. Co precio que a Central de Contratación da FEM ofertou neste trimestre, o Concello de Rianxo acadaría un aforro estimado de uns 300.000 euros ao ano. Por iso nós pensamos que teríamos que adherirnos a estes dous estamentos, a FEM máis a súa Central de Contratación. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira do BNG. Moitas gracias e moi boa tarde a todos e a todas. Ben, nestes puntos o noso grupo, o BNG, non vamos a apoiar porque entendemos que esta federación, a Federación Española de Municipios e Provincias, representa un modelo asociativo de concellos que está lonxe da realidade do noso país. Esta federación estivo presidida nos últimos anos alternativamente por cidades e estuvo presidida por cidades repartidas entre PSOE e PP, que estiveron caracterizadas por representar e por defender intereses que son alleos ao municipalismo galego e aos concellos pequenos. Ademais, non é unha federación que non ten en conta as características dos concellos galegos e dos concellos como Rianxo, que son a dispersión dos servicios, o avellentamento da poboación ou reducir unha brecha que hoxe está alrededor dos 50 euros menos por habitante que ten un municipio galego con respecto a outro municipio do Estado español. Ademais, tamén pensamos que basear a nosa entrada nesta Federación Española de Municipios e Provincias en adherirse a unha central de compras non é algo apropiado nin axeitado, porque aínda que é algo voluntario, non creemos que haxa unha oferta vantaxosa dende o punto de vista de que non hai ningunha empresa rianxeira, nin siquiera da comarca ou da contorna, que vai a estar entre as ofertantes neste central de compras. Polo que pensamos que é deixarnos nas mans de unha empresa grande que está monopolizando o tecido eléctrico como é Iberdrola. Ademais, pensamos que antes de tomar esta decisión, antes de tomar este paso, habería que explorar outras alternativas como por exemplo, o que está levando a cabo o Concello de Moaña, que está explorando adherirse ou contratar outro tipo de enerxías basadas en enerxías limpas e verdes. Polo mesmo, non vamos a apoiar estes dous puntos. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. O Grupo Popular vai aprobar esta proposta. Chócame bastante a posición ahora mismo do BNG. Chamademe, non sei, raro, pero si podemos aforrar 300.000 euros ao ano nun convenio que tampouco nos vai a condicionar moito máis e pode suscribir unha serie de convenios ventaxosos para o municipio, vexo de parvos ou non querer aproveitar esa oportunidade. Eu creo que esta serie de convenios están aí a uso e disposición dos solicitantes e, bueno, son oportunidades que se dan e que hai que intentar
aproveitalas. Eu creo que non condiciona a nada ao Concello o poder suscribirse a un acordo ca FEGAN e, a súa vez, coller o paquete favorable que nos interese. Suscribiremos os convenios que nos interese, non nos obliga a suscribirnos a outros paquetes. Entonces, vexo, non entra dentro do meu ideario o rechazar esta proposta. Vexo favorable o plantexamento e, bueno, chócame un poquinho a postura do BNA. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, alcalde. Nós o que sí queríamos, vamos votar a favor, está claro, porque é o que dicía o voceiro do Partido Popular, que sempre que sea un aforro son cartos que quedan para outras partidas que se poden destinar. Eso está clarísimo. O que sí queríamos é ter un informe sobre o tema dos gastos do aforro ese que vamos a ter, para ter unha idea máis ou menos, unha cousa real, non máis menos. Despois, o que sí tamén estábamos interesados en facer por sectores, quer dizer, para o tema de consumos e variacións de consumos por sectores. Tamén en ese aspecto sabríamos as reparacións que levan cada sector e teríamos unha evaluación máis exacta por sectores para levar tema de gastos e todo. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Remítome ás palabras do concelleiro responsable da área, destacando a importancia do aforro que lle supoñería ao noso concello esta adhesión, polo que non pode ser de outra maneira, Rianxo en Común votará a favor da proposta. Moi ben, moitas grazas. Ese informe ao que se fai referencia redactouse para explorar esta posibilidade, por tanto, a maior brevedad poderse poñer en conocemento dos grupos para o seu estudio, faltaría máis, non? E dase este paso, como comentou o conselleiro, pola oportunidade que temos por unha doble oportunidade, non? A oportunidade que temos de conseguir un aforro no que ten que ver co custo da enerxía, que, como todos saben, nos últimos meses se incrementou de maneira notable, pero temos tamén a oportunidade de ordenar ese custo, non? Cando empezamos a ver todas estas situacións, comentábase outro día na comisión, esta non foi ou non era a primeira opción que este grupo de goberno tiña, exploráronse outras que foron quedando polo camiño, outras que teñen que ver coa licitación do suministro, que foron quedando polo camiño pola súa complexidade e máis polo tarde que conseguiríamos ordenar a situación e ter un aforro, non? Tirouse por esta vía porque nos permitía chegar a estas dúas metas dunha maneira moito máis áxil. E ten esa virtuosidade, además dese aforro, a capacidade de ter nunha única factura, ou en varias, no caso de sectorizarse, como se comenta, non? Ou en varias, pero en todo caso ser capaces nós de definir as zonas que se facturan, ter perfectamente ordenadas esas facturas, ter perfectamente ordenados os contratos, saber que se cobra en determinado momento, saber o que se nos vai cobrar o mes próximo, non? A día de hoxe non o sabemos, temos unha previsión de gasto que se basa nas previsións de gasto do ano, no que foi o gasto anterior, e podemos máis ou menos prever, seguindo a actualidade, como vai estar o preço da enerxía, pero desta maneira poderemos saber canto vamos pagar de suministro eléctrico en maio, en junio, en julio, etcétera. Por tanto, son aspectos da proposta fundamentais e que, dende o meu punto de vista, sinceramente, ainda compartindo algunhas das cuestións que se comentaron, botan por terra calquera outro argumento en contra, sinceramente, non? Está claro que non se trae a proposta de adherirse á FEMP a este pleno con outra finalidade, máis que a de poder optar a esta fórmula de contratación do suministro. Se tuviéramos outra intención, esa proposta de adhesión á FEMP teríamola feito en xullo ou en setembro pasado, e non agora. Faise agora porque é necesario para este seguinte paso, non? Todos poderíamos estar de acordo, ou a parte dos aquí presentes poderíamos estar de acordo en que sería máis idóneo ter outras fórmulas de suministro máis acordes cos tempos. Todos poderíamos estar de acordo en que ter unha comunidade enerxética en Rianxo non só implantada, senón ben desenvolvida,
e traballando, pois sería fantástico. Todos podemos estar de acordo en unha serie de cuestións que a realidade é que a día de hoxe non temos. Entón, a realidade é que a día de hoxe temos unha situación, vou dicir, descontrolada, no que ten que ver con esa contratación, con esas facturas, e é tremendamente perjudicial para este Consello en canto ao gasto, non? Por tanto, a maneira de corrixir eso é dunha maneira inmediata, non atopamos outra fórmula que non sea esta, non? E a fórmula da licitación, ademais de ter esas contrapartidas que antes comentaba, de retraso e de dificultade técnica, non? Incluso sería un proceso a supervisar mesmo pola Unión Europea, tampouco garantiría en absoluto que fora a mesma empresa suministradora de enerxía que ganara a licitación. A ninguén se lle escapa que sería difícil pensar que unha licitación pública do suministro eléctrico dun concello como o noso a pudera ganar unha empresa de ámbito local ou comarcal, non? E outro tipo de contratación polos importes que manexamos, pois non é posible. Por tanto, estamos nun debate que tampouco eu creo que non nos levaría a ningún lado, non? Pero en todo caso, os argumentos de cada grupo foron expostos e non hai moito máis que engadir. Pasamos a votar a proposta. Votos en contra da proposta, BNG. Votos a favor da proposta, Rianxo en Común, Partido Socialista e Partido Popular. O sexto e último punto da orde do día é o convenio de colaboración entre a Axencia Tributaria de Galicia, a Atriga e o Consello de Rianxo en materia de recadación executiva. Como saben, a día de hoxe xa hai un convenio en vigor, un convenio que axiña certo, dixen que tiñamos que facer dúas votacións e fixemos únicamente unha. Volvo para atrás. Pero hai que votar os dous puntos por separado. Damos por votado o punto cuarto, pasamos a votar o punto quinto, que sería a adhesión á central de contratación. Por tanto, repito a pregunta, votos en contra do quinto punto, BNG, votos a favor, Partido Socialista, Rianxo en Común e Partido Popular. Ahora sí, o sexto punto, ese convenio de colaboración coa Axencia Tributaria de Galicia, coa Atriga, un convenio que ven estando en vigor nos últimos anos, se non recordo mal, do ano 2006, e que, despois de algunhas renovacións, está a piques de finalizar o plazo no que teña que estar en vigor. Por tanto, o que se propón é renovalo. E propóse renovalo porque, como xa se comentou na comisión, incluso teñen a súa disposición os informes técnicos nos que se abordaron na comisión e que manifestan a oportunidade de continuar con esta vía e non atender outras como poden ser a que oferta a Diputación da Coruña ou incluso algunhas outras. A xestión pola recaudación municipal da débeda pendente de ingreso ao final do período voluntario de ingreso, pola súa complexidade, pola complexidade que implica na xestión dunha recaudación executiva de forma eficiente e eficaz, non é asumible neste momento, como saben, con medios disponibles pola Tesourería Municipal, en tanto non se produza a necesaria reestructuración da unidade de acordo ás funcións legalmente atribuídas. En canto á xestión tributaria realizada pola Atriga, é importante salientar a experiencia da que dispón a unidade executiva autonómica para a execución da débeda e o ánimo xeográfico de actuación supramunicipal, todo o cal incrementa as porcentaxes de recaudación municipal en relación á débeda executiva que resulta a máis complexa e litixosa en execución. Neste senso, segundo o disposto no convenio proposto para as débedas cuxa xestión recadatoria se encomende polo Consello Atriga, serán operativos os órganos de declaración da mesma, empregando os medios de información e procedimentos técnicos desenvolvidos pola Axencia na recaudación executiva dos dereitos da Administración Pública da Comunidade Autónoma de Galicia e os seus organismos dependentes. Os cambios a respecto do convenio que estivo en vigor hasta a fecha son mínimos, como poideron comprobar. Por tanto, o que ven a ser a proposta é darlle continuidade á situación que temos a día de hoxe e non se propoñen cambios porque os cambios sempre que conlevaran ter o apoio dunha administración serían a peor dende o punto de vista dos propios servizos técnicos, e asumilos este Consello pois non é realista tendo en conta os recursos que temos hasta a fecha. Por tanto,
Isto é o que se propón e doulle a palabra aos grupos para que se pronuncien tamén ao respecto. Ten a palabra a voceira de BNG. Gracias. E neste punto nós imos a apoiar a proposta, xa que, bueno, como decía o alcalde, pues, responde a unha continuidade do convenio que xa estaba vixente, que estaba funcionando, estaba dando un bo servicio, mas pensamos que, bueno, no futuro habería que reflexionar e valorar de novo unha posible colaboración ca Deputación, xa que a maioría inmensa dos concellos galegos, sobre todo aqueles que teñen o tamaño de Rianxo, están adheridos ás colaboracións ca Deputación Provincial, mas entendemos que neste punto no Concello de Rianxo hai unha problemática incrementada ahora mismo pola falta de persoal e de medios no Departamento de Recadación. Por todo isto, nos imos apoiar a proposta. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias, alcalde. Noso Grupo Popular vai apoiar esta medida. Entendemos que este convenio, se se quere renovar, é porque foi favorable, foi frutífero para o Concello, entón os condicionantes, outras alternativas, non son tan boas, e vamos a dar continuidade. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, alcalde. Noso voto vai ser a favor, simplemente. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira de Rianxo en Común. Grazas, alcalde, tendo en conta os informes técnicos do Departamento de Tesourería e dándolle continuidade ao que xa se viña traballando con eles, tal e como explicou previamente o alcalde, Rianxo en Común votará a favor. Moi ben, moitas grazas. Pasamos entón a votar a proposta. Votos a favor do punto 6º. Queda aprobado por unanimidade e con isto damos por concluída a sesión. Moitas grazas a todos e a todas.